As Rías Baixas solidarízanse coas víctimas do accidente ferroviario de Córdoba. Hoxe, en diferentes puntos da nosa contorna, agardouse un minuto de silencio en sinal de dor por ese accidente ferroviario acontecido este domingo en Adamuz. Vilagarcía, Ribeira, Pontevedra, Meaño ou Poio foron algúns dos municipios que secundaron a convocatoria da Federación Española de Municipios e Provincias. Que tal, saudos? A frota artesanal mantén o pulso a Unión Europea contra os novos controis á pesca. Hoxe as confrarías pontevedresas concentráronse ás portas da Federación Provincial para manifestar o seu rexeitamento a esta normativa que consideran inasumible para as súas embarcacións. A frota continúa amarrada a un paro que se ampliou a actividade das lonxas que permaneceron pechadas. O PSOE apoia a moción do PP para elaborar un novo plan xeral de ordenación municipal en Pontevedra. Os socialistas apoiaron este luns no pleno a proposta dos populares, mentres que o BNG pola súa banda votou en contra. Os nacionalistas entenden que as novas normas limitarían ese crecemento en lugar de favorecelo. Hoxe comezou unha nova edición do Obradoiro de Caixeiro Repoñedor que impulsa a Mancomunidade do Salnés dentro do seu programa integrado de emprego. 15 mozos en situación de desemprego recibirán nas vindeiras semanas aprendizaxe teórica e práctica para favorecer a súa inserción no mercado laboral. Conta atrás para Fitur. A Feira Internacional de Turismo arranca este mércores en Madrid. Como sempre, Canal Rías Baixas ofreceralles unha cobertura especial dos actos que se desenvolvan no marco de Fitur e que teñen interese para a nosa contorna. A través da nosa canle e de canalriasbaixas.com terán información sobre a presenza de Galicia e dos distintos xeosdestinos das Rías Baixas. E Meaño acollerá a primeira carreira solidaria Polilla Ana Vicente. Trátase dunha proba que se vai celebrar o vindeiro 7 de febreiro a favor da Asociación Española contra o Cancro. As inscripcións xa están abertas e polo de agora hai xa anotadas unhas 150 persoas. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. As Rías Baixas solidarízanse coas víctimas do accidente ferroviario de Córdoba. Hoxe, en diferentes puntos da nosa contorna, agardouse un minuto de silencio en sinal de dor por ese accidente de tren rexistrado este domingo en Adamuz. Meaño, Poio, Vilagarcía ou Pontevedra foron algúns dos municipios que secundaron a convocatoria da Federación Española de Municipios e Provincias. Tamén se concentraron autoridades e traballadores ás portas da Deputación Pontevedresa ou da Subdelegación do Goberno na cidade. Na capital, a Corporación arrancaba o pleno ordinario con este minuto de silencio solidarizándose coas víctimas do accidente ferroviario que xa contabiliza alo menos 39 mortos e máis de 150 feridos. En Galiza sabemos tamén da dor que causa un siniestro como o que ocorreu onte en Andalucía. Todo o noso apoio e solidaridade. E, bueno, pois trasladar primeiro o agradecemento a todas as persoas que participaron dentro do ámbito sanitario, emerxencias, Guardia Civil, etc., no que pois todo o proceso de evacuación e de axuda ás víctimas. Tamén o apoio da poboación civil da zona, que creo que foi pois especialmente notable. E a partir deste momento que toca é estudiar con calma e con serenidade as causas para evitar que se repita. Este é o obxectivo sempre. Pois como lles estamos contando, os concellos da nosa contorna sumáronse a esa convocatoria da Federación Galega de Municipios e Provincias cun minuto de silencio por ese accidente fatal de Adamuz. En Ribeira, os membros da Corporación Municipal, acompañados por numerosos traballadores do concello, concentráronse este mediodía ás portas da Casa Consistorial. Ás 12 en punto, os membros da Corporación Ribeirense concentrábanse ás portas do Concello acompañados por numerosos traballadores para agardar un minuto de silencio en recordo das vítimas do accidente ferroviario acontecido na localidade cordobesa de Adamuz. Un sinistro que inevitablemente trae á memoria o accidente acontecido en 2013 en Angrois, con máis de 80 vítimas mortais. Agardamos que unha vez que poidan estar
todas as persoas a salvo e que poidan estar pois os corpos identificados. As investigacións tamén pois den un pouco de luz a todo ese accidente que ten pasado e que ogalla que non volva a suceder. O acto rematou cun aplauso en memoria das vítimas e solidariedade coas familias, así como o agradecemento ao traballo dos servizos médicos, equipos de emerxencias e forzas de seguridade. A frota artesanal mantén o pulso a Unión Europea contra os novos controis á pesca. Hoxe, as confrarías pontevedresas concentráronse ás portas da Federación Provincial para manifestar o seu rexeitamento a esta normativa que consideran inasumible para as súas embarcacións. A frota continúa amarrada, un paro que se aplicou á actividade das lonxas que permanece. A flota de baixura de toda España tampouco saiu hoxe faenar. O sector mantén as embarcacións amarradas na súa protesta contra o novo regulamento de control da pesca da Unión Europea. Non estamos en contra de que nos controlen, pero sempre justificado na pesquería que hai en cada porto, non? Que non fajan como se fósemos pesca industrial ou semi-industrial. O único que vai a conlevar isto é que haya xente sancionada, e as sancións non son pequenas, son sancións de 3.000 euros para arriba, e se te equivocas en a anotación en 5 especies e no pesaxe, pois bota 5 fallos a 3.000 euros, son 15.000 euros. E se non falamos de pouca cousa, non? Esta tarde, representantes de todo o sector estatal reuníronse coa Secretaría Xeral de Pesca en Madrid na procura dun consenso. Creen que o Goberno ten máis marxe de manobra a hora de realizar axustes á norma europea para que se adapte mellor á realidade do sector. Se estas dúas medidas, o das 4 horas previas antes de entrar en porto, xa miras quen pode cumplir isto aquí na ría cando estás a 20 minutos dun porto, ou anotar kilo a kilo, desde kilo cero, a bordo dun barco, co mar que fai é unha pesa, e aparte anotar a geolocalización desa especie, coas 15 ou 20 especies que colles cada día. É dicir, vamos a ter que facer oficinistas en vez de ser mariñeiros. Mentres os seus representantes estaban en Madrid, os mariñeiros concentrábanse en diferentes puntos de toda España. Un deles foi a sede da Federación Provincial de Confrarías de Pontevedra, en Soutomaior. Ahora mismo a nosa cofradía Illa da Arousa en si non lles afecta, pero a volta de 2-3 anos vai nos a afectar a todos, porque para o 27 e 28 entrarán as embarcacións entre 8 e 10 metros. Despois o 28 e 30 entrarán o resto das embarcacións e incluso as mariscadoras. É dicir, vamos a estar todos metidos no hallo. Que non se crea nadie que estamos exentos deste problema. Que insisten, os requisitos impostos dende Europa son inasumibles para os seus barcos e mariñeiros. Por iso non desbotan manter a flota amarrada para facer presión. A flota non se o amar hoxe, nadie. Esperamos que ao acabar a reunión a cousa teña solución. Seguro que si hai fe ou boa fe por parte da Secretaría General de Pesca, pois en varios días supoño que poderán solucionar isto. Non vai a ser de hoxe para mañán, supoño, claro. De non quitar isto adiante, peligra moito a pesca artesanal, e máis a súa actividade económica, non? Que poñerá en peligro a miles de familias. A concentración arrancou ás 4 da tarde. Os asistentes gardaron 5 minutos de silencio en sinal de dor polo accidente ferroviario de Adamuz, en Córdoba. E o BNG levou ao Parlamento iniciativas para demandar a exclusión da frota artesanal do regulamento de control da pesca, ademais de reclamar á Xunta que exerza as súas competencias exclusivas en aguas interiores. Instan ao Goberno central a negociar coa Comisión Europea para que a frota de baixura quede fora desta norma. Nesta xornada de movilización, o BNG quixo facer público o seu apoio á flota pesqueira que se opón a un regulamento inasumible que terá un grave impacto no sector. Os nacionalistas xa formularon varias iniciativas no Parlamento galego para instar ao Goberno central a negociar coa Comisión Europea a flexibilización das obrigas que establece a norma. Hai que excluir a frota artesanal galega deste regulamento. O Partido Popular e o Partido Socialista aprobaron no 2023 coa súa maioría este regulamento que tanto nos afecta. Agora que o Partido Popular tamén ten a maioría no Parlamento Europeo, exiximos dende o Bloque Nacionalista Galego o que sempre pedimos e que se pode constatar nas votacións e nas actas do Parlamento Europeo, que a frota artesanal galega ten que quedar excluída deste regulamento. E mentras non se exclúa, hai que adaptar a norma para que a frota artesanal galega non desapareza, que o millor é o que queren o PP e o PSOE.
Os nacionalistas entenden que este regulamento non está pensado nin para a flota artesanal nin para as rías galegas. Refírense nomeadamente á carga burocrática que implica ter que facer 8 comunicacións diarias a través do diario electrónico ou comunicar a chegada ao porto con 4 horas ou, no mellor dos casos, 2,5 de antelación. Unhas normas que están pensadas para buques máis grandes, non para a contorna das nosas rías. É unha norma que nos afecta xa en este momento e que nos vai a afectar máis no futuro porque está pensada para que no 2030 se estenda tamén aos barcos de menos de 9 metros de eslora, que son a maioría dos que se dedican ao marisqueo a fronte. Consideran ademais imprescindible que se reformule o sistema de infraccións, posto que calquera incumprimento podería deixalos sen axudas dos fondos europeos. Se Pontevedra debe elaborar ou non un novo plan xeral de ordenación municipal, volveu centrar gran parte do debate do pleno celebrado hoxe na cidade. Partido Popular e Partido Socialista creen que sí, e os seus votos sacaron adiante a moción presentada polo PP. Creen que se trata dunha ferramenta fundamental para deseñar o futuro urbanístico e o crecemento do concello. O BNG, pola súa banda, votou en contra. Asegura que as novas normas urbanísticas limitarían este crecemento en lugar de favorecelo. O Peixón de Pontevedra volveu ao pleno da man do Partido Popular. A formación defende que o municipio precisa dun novo plan, xa que o actual do ano 1989 frea investimentos e non responde ás necesidades urbanísticas, sociais e económicas da cidade. Les acuso de que en el rural quien hereda una finca de sus padres no pueda construirse o de sus abuelos, no pueda construirse una casita. Les acuso de impedir el desarrollo industrial de Pontevedra por un único motivo, su sectarismo. El nuevo plan general debe ser un punto de partida para un planeamiento que permita dar respuestas rápidas y eficaces, que permita desarrollar un urbanismo moderno e integrador, pero sobre todo que permita dar respuesta a las principales necesidades actuales y retos que se nos presentan. Os socialistas coincidiron nos argumentos esgrimidos polo Partido Popular. Creen que Pontevedra debe redactar un novo Peixón e instaron ao goberno local a iniciar a tramitación sen ter en conta o custe político que pode supoñer. Máis seguridade veciñal, máis terreo urbanizable no rural, máis axilidade na concesión de licencias, ter chan industrial e chan para outros usos públicos e, en definitiva, unha cidade mellor planificada. Para nós, iso é o que significa ter un plan xeral de ordenación municipal. Merece tamén o esforzo político que entendo que é a verdadeira razón pola que non se aborda por parte do goberno municipal esta aprobación do plan xeral de ordenación municipal, que supón explicarlle aos veciños e veciñas que cando se habla a redacción dun novo plan todos esperan que as súas parcelas sean urbanizables, explicarlles cales poden ser e cales non, independentemente do coste electoral que isto teña. Pero o BNG non comparte o posicionamento das outras dúas formacións da corporación. Os nacionalistas manteñen a súa postura contraria á redacción dun novo Peixón. Aseguran que o impacto negativo sería maior que o positivo, mesmo reduciría ata nun 50% a edificabilidade e xeraría inseguridade xurídica. A realidade sería todo o contrario do que din, sería que se algún de ustedes comprou, por exemplo, un único rival unha parcela que hoxe é edificable, o risco de que se facemos un plan e deixe de ser edificable sería elevadísimo, non un pouco elevado, elevadísimo. Se no próximo mandato ten a responsabilidade de gobernar alguén diferente, o BNG, sabe que vai pasar? Non vai haber novo plan, en canto se entere do que significa, como nos pasou a nós. Finalmente a moción saiu adiante cos votos a favor de PP e PSOE. O BNG votou en contra. E a Asociación de Comerciantes e Hostaleiros do Grove, en Groves, reclama ao Concello Meco que valore e responda ás consideracións previas que presentaron sobre a memoria e regulación da taxa turística. Dende o colectivo aseguran que o debate non é se hai que implantar ou non unha taxa, senón se esta medida é axeitada neste momento coa realidade do Grove como destino moi estacional. Defenden ademais que este gravame debe estar xustificado e ser finalista e non presentarse como solución a un déficit municipal de gasto corrente nin como resposta xenérica ao financiamento dos concellos. E recordan que a norma exixe trazabilidade e destino conforme a fins turísticos e de sustentabilidade. Ademais, dende en Groves creen que antes de chegar a esta taxa o municipio debe abordar a ordenación do turismo real, regulación e control efectivo de autocaravanas, vivenda turística, oferta non regrada e visitantes dun día. Consideran que con este gravame estarían a pagar
pagar os aloxamentos regrados e os seus hóspedes, mentres outros usos que tamén xeran presión quedan fora. Por iso creen que o Concello debería ter en conta outras opcións alternativas para sufragar moitos dos gastos que defenden son xerais e non imputables únicamente ao turismo. Neste proceso piden ao goberno local un traballo rigoroso no que se teña en conta o impacto competitivo que din tería a taxa ou aplicala en solitario e o estancamento da planta hoteleira preocupada pola excepcionalidade que compromete, aseguran, a viabilidade dos negocios. Por iso, defenden que antes de gravar máis sería preciso pensar medidas que incentiven a demanda fora de agosto e reforcen a desestacionalización. Bueno, pois a volta da publicidade, entre outros asuntos, falamos desa carreira solidaria que se vai celebrar en Meaño o vindeiro 7 de febreiro. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Consello da Xunta deu luz verde esta mañá o convenio de colaboración que asinarán a Consellería de Política Social e a Asociación Adismisbur para a construción dunha residencia en Outes para persoas con diversidade funcional. O proxecto polo que Adismisbur leva pelexando dende hai anos será unha realidade en breve, construíndose na antiga escola de Cruceiro de Roo. O Consello da Xunta desta mañá aprobaba a sinatura do convenio de colaboración entre a Consellería de Política Social e a Asociación Adismisbur, que permitirá a conversión do antigo Colexio de Cruceiro de Roo en Outes nunha residencia para persoas con diversidade funcional. O acordo ven a dar resposta tamén a unha bella demanda da entidade que atende a persoas con discapacidade das comarcas de Muros e de Noia. A Adismisbur será ademais a encargada de xestionar este centro asistencial, que terá unha capacidade para unhas 25 persoas aproximadamente. Xa en 2022, o Pleno do Concello de Outes, titular da antiga escola, aprobou de forma unánime un acordo que outorgaba en réxime de cesión a Adismisbur as ditas instalacións. Dende a Xunta destacaron a importancia deste proxecto, ao que o Goberno autonómico destinará uns 2 millóns de euros, que permitirá poder seguir creando servizos de proximidade no ámbito rural, para que as persoas con algún tipo de diversidade funcional que precisen facer uso deles poidan permanecer no seu entorno. E hoxe comezou unha nova edición do Obradoiro de Caixeiro Repoñedor que impulsa a Mancomunidade do Salnés. Trátase dunha das accións formativas que se inclúen no plan de emprego do organismo comarcal. 15 mozos en situación de desemprego recibirán nas vindeiras semanas aprendizaxe teórica e práctica para favorecer a súa inserción no mercado laboral. Dende este luns, 15 mozos e mozas participan na Casa da Cultura de Ribadumia nunha nova edición do Obradoiro de Caixeiro Repoñedor que organiza a Mancomunidade do Salnés. Esta acción formativa, que forma parte do Programa Integrado de Emprego do organismo comarcal, vaise prolongar ata finais deste mes. Na súa inauguración, o presidente puxo en valor accións como esta nun momento no que as empresas demandan cada vez persoal máis especializado e mellor cualificado. Hai unha demanda das cadenas de alimentación, dos distintos supermercados, e todo ten a súa pericia. A formación é moi importante. Cada día as empresas buscan máis a especialización, buscan máis a formación, porque cada día o consumidor tamén é máis exixente. Por lo tanto, a veces esas pericias pois son moi importantes e necesarias, de aí que a formación. Non? Esta acción formativa conta cunha parte teórica, pero sobre todo é moi práctica. O alumnado adquirirá distintas destrezas, dende organizar a tenda ou almacén ata cobros ou embolsado das compras. Inténtase facer o curso o máis práctico posible e participativo por parte dos alumnos. Manexase un TPV, terminal de punto de venta, con cartos, como poden ver aí, reais, fanse compras o máis reais posibles, embolsando, atendendo o cliente, incitando sobre todo os alumnos a unha gran atención e unhas grandes actitudes e aptitudes. Este obradoiro conta cunha alta taxa de empregabilidade do mesmo xeito que o resto de accións que se inclúen dentro do Programa Integrado de Emprego, que rolda o 86% de inserción laboral. En 13 programas integrados de emprego levamos insertados máis de 1.100
persoas que antes estaban desempregadas. Estamos falando un dato importantísimo, 1.100 contratos acadados nunha comarca que ten 110.000 habitantes, solo con un programa. Entón, xa digo, os datos son excelentes e iso pois é un reflexo da eficacia deste tipo de programas formativos. A Xunta aporta 220.000 euros ao Programa Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés. Bueno, pois este mércores arranca Fitur, a Feira Internacional de Turismo en Madrid, e como sempre Canal Rías Baixas pois estará moi pendente do paso de Galicia e dos diferentes xeosdestinos da nosa contorna. Hoxe, por exemplo, podemos falarlles de que a Mancomunidade de Barbanza-Arousa volverá a estar presente un ano máis nesta Feira Internacional de Turismo que se vai desenvolver na capital de España to vindeiro domingo. Vaino facer para reforzar o seu posicionamento enogastronómico e presentar a que será a súa estrategia de experiencias de alto valor engadido. Un ano máis, a Mancomunidade Barbanza-Arousa participará na Feira Internacional de Turismo en Madrid. A cita será xa esta semana, do mércores ao domingo. A entidade acudirá a esta cita cunha presentación que pretende poñer en valor a súa identidade gastronómica e vitivinícola como eixe estratégico do seu posicionamento turístico. Presentaremos en Fitur a Barbanza-Arousa como destino de excelencia enogastronómica, no que destacaremos os nosos valores fundamentais, a calidade e a sustentabilidade. Estamos logrando o posicionamento como destino turístico sustentable, no que aposta en valor dos recursos, a creación de produto e a comercialización serán ao longo deste ano as principais referencias do noso traballo. Seguiremos esforzándonos para poñer a Barbanza-Arousa onde debe estar, na excelencia a nivel nacional. A presentación baixo título Barbanza-Arousa viaxe a través da historia dos sabores pretende mostrar o seu destino como unha aposta clara polo turismo enogastronómico e o turismo industrial, vinculados á tradición da salazón, a conserva ou os viños da ISP Terras do Barbanceiria. Neste ano 2026 remataremos a execución do Plan de Sustentabilidade Turística Viaxe a través dos sabores, consistente en diferentes actuacións para que o visitante se sumersa no pasado e no presente da enogastronomía de Barbanza-Arousa. A creación dos museos da conserva e da salgadura, a realidade aumentada do barrio dos cataláns, a creación de aulas enogastronómicas, xunto cas rutas que vinculen estes recursos e as visitas a adegas e conserveiras, permitirán ao visitante vivir unha experiencia diferencial de alto valor engadido. A presentación da súa oferta terá lugar o xoves 22 ás 2 da tarde no stand de Turismo de Galicia. Bueno, tamén estará presente en Fitur a Ría da Estrela. Ali presentará dúas novas peregrinacións marítimas, unha con etapa previa no Porto e outra máis vinculada á modalidade histórica da Vía Querinísima. Dende a entidade, o feito de que o camiño da Ría de Muros e Noia se estea consolidando nos últimos anos como a única forma efectiva, comercializable e histórica de peregrinar a Compostela por mar, rememorando as travesías que seguiron milleiros de peregrinos dende a Segunda Cruzada ata a Odisea de Pietro Querini no século XV. A súa presentación no stand de Galicia baixo o título O Camiño Marítimo, unha singradura histórica cara a Compostela, terá lugar o vindeiro xoves ás 4:30 da tarde. Correrá a cargo do actual presidente da Asociación Ría de Muros e Noia e da Asociación de Concellos do Camiño da Ría de Muros e Noia, Luis Oujo, que estará acompañado no acto por Roberto Ciambetti, presidente do Consiglio Regional del Veneto e presidente da Asociación Vía Querinísima. Meis salva in extremis a Semana Santa de Paradela, un grupo de veciños que tradicionalmente veñen colaborando coas escenificacións religiosas e encargaránse de xestionar os distintos preparativos para salvar os actos deste ano. Ese foi o resultado do encontro celebrado esta fin de semana convocado polo Concello. O goberno local asume tamén máis peso dentro da organización, actuando como voceiro, por exemplo, a hora de relacionarse cos medios de comunicación co obxectivo de evitar que volvan
volveran a aflorar discrepancias públicas como aconteceu nas últimas semanas. A previsión é que os ensaios arranquen xa este sábado, coa novidade de que Daniel Castro, quen representou a Xesús nos últimos anos, non ocupará ese papel, aínda que sí seguirá colaborando. Este ano será Gabriel Magariños o que faga de Xesús, quen propuxera a directiva saída a directiva que dimitiu en bloque precisamente a consecuencia desas discrepancias alrededor de quen debería representar a Xesucristo nesta Semana Santa de Paradela, e ademais a escasos 2 meses de que teñan lugar esas representacións que, como saben, están declaradas de interese turístico galego. O Concello de Ribeira presenta a súa oferta de cursos dixitais para o primeiro trimestre deste ano. Os cursos programados na aula CEMIT súmanse ás actividades formativas que chegarán a todas as parroquias do municipio. A cidadanía de Ribeira disporá este primeiro trimestre do ano dunha ampla oferta formativa en competencias dixitais dende o nivel básico a medio e avanzado. Manexo de internet e aplicacións móviles constitúen os principais eixos dos cursos que se impartirán no que resta deste mes, os que se suman tamén nocións sobre o paquete Office e un achegamento á intelixencia artificial. Terán continuidade en marzo, coa versión nun nivel máis avanzado. Será o despegue digital para toda esa xente que xa ten unhas nocións básicas do que é o manexo dos nosos ordenadores, o que si aí xa nos metemos un pouquiño máis en LibreOffice, uso avanzado de internet, xa inteligencia artificial aplicada, e tamén a vez que se fixo no primer curso tamén se fará un de móviles, pero desta vez tamén un nivel un poquinho máis avanzado para toda esa xente que xa ten unha noción básica, pero sí que quer sacarlle o máximo partido ao seu dispositivo Android, que será o primer curso de 10 a 11:30 e o segundo será de 12 a 1 da tarde. O mes de febreiro destinarase principalmente aos cursos preparatorios para a obtención do certificado de competencias dixitais e a realización dos exames. Ademais, as actividades programadas na aula CEMIT, que está a un 90% da súa ocupación, o programa chegará a todo o municipio con cursos de internet en todas as parroquias. Dividir as parroquias, as 8 parroquias, non sendo Ribeira, que xa temos a aula CEMIT, pois en 2 bloques de 4. As primeiras serán Corrubedo, que terá crea contido de inteligencia artificial do 9 ao 12 de febreiro en horario de 4 a 6:30. Logo teremos Seguridade, Protexe o teu mundo digital no Centro Social de Carreira do 23 ao 26 de febreiro, que será de 10 a 1, este será pola mañán. Logo tamén teremos aplicacións para xestear trámites en internet no Centro Social de Oleiros, que este será o 9, o 10, o 12 e o 13. E para terminar, a primeira quenda será Oxo Digital en aplicacións de desfruto para na Casa do Mar de Palmeira do 23 ao 26 de 10 a 13 horas. Todos estes cursos logo repetiránse nas demais parroquias. Para obter máis información ou formalizar inscricións, os interesados poden contactar a través do teléfono 981 876 943 ou no enderezo electrónico cemit.ribeira@xunta.gal. A Asociación Boirense de Empresas pon en marcha a campaña a contrarreloxo do comercio local en colaboración co Club de Remo de Cabo de Cruz. A iniciativa desenvolverase dende hoxe mesmo ata o 31 de xaneiro, data na que se celebrará a regata contra o reloxo de Traíñas, que reunirá en Boiro máis de 60 embarcacións. Ao longo deste período, os clientes dos establecementos participantes entrarán no sorteo de diversos agasallos, entre os que destacan 2 packs da entidade deportiva compostos por 2 camisolas, un vale de compra por valor de 20 euros e un carné de socio para a tempada 2026. Sortearase tamén outros agasallos da AVE, como toallas, termos ou camisetas. O sorteo vai ter lugar o 2 de febreiro. E Meaño acollerá a primeira carreira solidaria Polilla Ana Vicente. Trátase dunha proba que se vai celebrar o vindeiro 7 de febreiro a favor da Asociación Española contra o Cancro. Detrás desta iniciativa están os antigos alumnos dos colexios da Garda Civil, co apoio de diferentes empresas e administracións. As inscricións xa están abertas e polo de agora hai xa anotadas unhas 150 persoas.
A cita terá lugar o vindeiro 7 de febreiro en Meaño. Trátase da primeira carreira solidaria Polilla Ana Vicente, unha dobre proba, unha carreira de 10 km e unha andaina de 5. Meaño terra de viño, terra de música, terra de gastronomía e terra de naturaleza, pero agora tamén añadimos que é tamén terra de deportes. Nós temos unha carreira popular que xa cumprimos a 25 edición, facemos a través do Concello, e agora estamos encantados de celebrar unha nova modalidade, que é a carreira solidaria da Polilla Ana Vicente. Esta primeira carreira solidaria Polilla Ana Vicente está impulsada pola Asociación de Antigos Alumnos dos Colexios da Garda Civil, entidade que representa o alumnado que formou parte dos centros para orfos da Benemérita. Explican que a proba que se vai celebrar en Meaño servirá de homenaxe a que fora a súa compañeira Ana Vicente, gaditana falecida hai agora 2 anos por mor do cancro. Fue socia nuestra, formó parte de la Junta de Gobierno Nacional como tesorera y vocal de la mujer. Y esta mujer pues fue una pionera porque fue de las primeras 5 mujeres que salieron de guardias civiles del Colegio de Guardias Jóvenes. Fue la primera mujer además que desfiló a caballo en el desfile de las Fuerzas Armadas, era guardia civil, claro. Y ella murió en el año 2024 de cáncer. Y durante todo el proceso de su enfermedad y cuando ya se acercaban los últimos momentos nos dio una lección tremenda de vida de cómo afrontar su enfermedad. Todo recaudado irá para la Asociación Española contra o Cancro. Esta carrera se celebrará además en unas fechas muy significativas para nosotros. En el día de la conmemoración contra el cáncer, el próximo 4 de febrero. Un día que nos recuerda la importancia de la prevención, la investigación y el apoyo a las personas que conviven con esta enfermedad. Que hoy estemos aquí reunidos a través del deporte y la solidaridad refuerza este mensaje de esperanza y compromiso colectivo. Apoiando esta proba solidaria, ademais de distintas empresas, o Concello de Meaño, a Xunta, a Deputación e tamén o Goberno de España. Satisfacción pola vinculación de 2 ámbitos pois distintos, pero que é enormemente positivo que cooperen e colaboren pois en aras de acadar sociedades millores, máis cohesionadas, sociedades que digamos nas que o funcionamento e o cuidado mutuo pois estén aí presentes. O prazo de inscripción para participar na carreira Unha Andaina rematará o 1 de febreiro a través de carreirasgalegas.com. Polo de agora hai xa unhas 150 persoas inscritas. Rematamos, señores, a actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Mañá aquí estará nas novas a nosa compañeira Alba García. Como sempre, graciñas por estaren aí.